Ben, bo día. Imos comezar co sorteo para o concurso de gaitas. Acompáñame o secretario e máis unha persoa que vai escoller entre os sobres onde están cada un dos nomes dos grupos que van concursar. Así que nada, procedemos co sorteo. Pode empezar escollendo. Cuarteto de gaitas As Vaguas do Toxo, Ourense. As Vaguas do Toxo. De Ourense. O primeiro grupo que saiu é As Vaguas do Toxo de Ourense. Procedo seguinte. Cuarteto de gaitas A Velaíña Teo. O segundo é o cuarteto A Velaíña de Teo. O terceiro cuarteto de gaitas Rodamuíños Vigo. O terceiro grupo no concurso é o grupo Rodamuíños de Vigo. O cuarto cuarteto de gaitas Bordón Grellado Vigo. O cuarto Bordón Grellado de Vigo. O quinto cuarteto de gaitas Achazo Argaso Vigo. O cuarto o grupo Argaso de Vigo. O quinto, perdón, sí, o quinto. O sexto, os paporrubios da CDR Helios de Benvibre, Vigo. O sexto, os paporrubios de Vigo. E o sétimo, cuarteto de gaitas Bran Quartet Ourense. E o sétimo, o grupo Bran Quartet de Ourense. Ben, pois finalizamos o sorteo. Moitas grazas.